imos ata Zas, ata a Festa da Carballeira con Alicia Lombán. Os en Zas, chova ou neve, festa rachada. A Festa da Carballeira, a festa folk máis importante de Galicia. Para nós os el lume 100%. Estou nerviosa, porque vai haber moita xente. Ensañamos moito. Lupe métenos cada viaxe por aí. Vai a casa, colle unha vara esa. Lupe é a mellor profesora de todos. O baile sale-nos perfecto. Todas nós somos chimos de antigüedad. Eu teño 82 anos. Hombre! Mentes que o corpo aguante, troule hai. E cal é o segredo? Pois operarte do corazón, ter moita energía e botar pa diante que non poidas. Doi má barriga. Apreta moitísimo. Imos así da contigo, roupa de traballar. Pero vamos moi a moda, con palabra de honor e todo, Somos a agrupación folclórica de San Juan de Ouces. Outra por non acompaña, venos aquí tocando carallo. Caigan tronos, relámpagos, nós somos os millores tocando. Intentaremos mocear. Hai que abrir fronteiras. Ten que buscar rapaza que está solo, o pobre. É moi bo estudiante. Está tocando acordeón. Nun mes aprendeu casi a tocar acordeón. O baixo, o teclado. É que toca nun grupo de rock. É que non se pode vender, non son a nai. Senectú sideral. Vendo como súa nai. Pero se encontra para botarlle unha ollada. Veña, lume pa Carballeira de Zas! Lume! Non podemos ir a actuar a Carballeira. Con este tempo que levábamos toda a semana non contábamos. Vamos a actuar aí na carpa. Xa que temos grupos chamados e non podemos mandalos para casa sin máis. Ese nombre ven da flor do toxo. Nós os de Roio somos uns amantes da natureza. Acabamos de bailar e de tocar aí con moita alegría. É un mozo de arriba da cabeza aos pés, E bailan que dá gusto. Temos que ir cambiar porque aquí vai moito calor, Ei, Carballeira! Que vos parece se vides de trola con nós? Esta é a festa do teu povo latinoamericano, chega revoluzo. Por que pediu un churrasco? Que estamos facendo nós aquí? Traballamos nun lugar máxico, senón non traballaremos con tanto gusto. Nós xa vimos cedo para prepararnos para despois, sí. Pois da comarca de Ordes. Desde logo, mire que sacrificio. Todo pola festa. Respiras así un ambiente moi galego, moi tradicional, moi bonito. O folk, o contacto coa xente, a humanidade. O río que está por aí atrás, se tes moita calor podes bañarte, sin nada, claro. Eu non sei que ten esta Carballeira que cada vez que vimos acabamos de festa. Festa costa, agora vais a se ver, pero cando hai que marchar vais a ser peor. Unha conacha estas modernas, un iPad. Aquí nos tempos mortos, pois vai estupendamente. A Carballeira do século XXI. Hai que traer comida, bebida e ganas de pasarlo ben. O que queremos fundamentalmente música, para bailar e para cantar. Na Carballeira de Zas, as gorxias non poden deixar de cantar. Que auga non me domina, hey!